Como cada semana levouse a cabo o Consello da Xunta, na cal se aprobaron importantes medidas en materia enerxética, fiscal, sanitaria e de innovación empresarial. O presidente da Xunta, Alfonso Rueda, anunciou que Recursos de Galicia vende mercar por 75 millóns de euros o parque eólico de Mondigo, situado entre Ribadeo e Trabada, e que permitirá reducir ata un 80% a factura eléctrica a alrededor de 500 fogares situados nun radio de 1,8 kilómetros. Un parque que xa está traballando, xa está xerando enerxía con 11 torres eólicas e que ocupa os concellos de Ribadeo e de Trabada e tamén a liña de evacuación percorre o concello de Barreiros. Pois ben, hoxe dimos luz verde a unha medida que impacta directamente, como decía, nos veciños da contorna. Tamén teremos medidas para as empresas, pero a de hoxe, que afecta aos veciños, vai supoñer que todos aqueles que vivan nun radio en torno a 2 kilómetros destas instalacións eólicas verán reducido a súa factura enerxética a que pagan todos os meses nun 80%, é dicir, pasarán a pagar un 20% respecto ao que estaban pagando a toda hora. O Goberno galego tamén aprobou o anteproxecto de lei que permitirá incluir os pagos en efectivo nas deducións fiscais por compra de libros de texto en material escolar realizadas en 2025. A medida busca non prexudicar as familias que descoñecían que este tipo de beneficios fiscais non admitían efectivo. A Xunta calcula que a dedución pode beneficiar a unhas 60.000 familias galegas. En esta ocasión, tomamos un acordo, que foi ora que quero dar conta, para que poidan desgravarse, insisto, excepcionalmente este ano, as compras que se tiveran feito en efectivo por aquelas persoas que descoñecían este requisito. Por lo tanto, hoxe o Consello da Xunta de Galicia aprobou o proxecto de lei, é necesario, dado que a necesidade de facelo, de acreditalo mediante algún tipo de transacción electrónica está nunha lei, temos que aprobar unha lei, un proxecto de lei polo Consello da Xunta que excepcione este ano e que permita ás familias que pagaron efectivo material escolar poidan facer tamén a desgravación na declaración da renda por estas compras, sempre que, por suposto, cumplan o resto de requisitos respecto os umbrais e os límites para acollarse esta desgravación. O Consello autoriza a contratación das fases 2 e 3 das obras do Hospital Público da Mariña, cun investimento de 33,5 millóns de euros. A actuación permitirá ampliar o centro en 3.000 metros cadrados e reformar preto de 9.500, mellorando áreas como urxencias, UCI, pediatría e quirófanos. O hospital, que atende a 70.000 persoas, acadará así un 50% máis de superficie respecto a que tiña inicialmente. Van ser casi 34 millóns de euros para aumentar 3.000 metros cuadrados máis a superficie actual. Con esta ampliación e a ampliación que veu da primeira reforma, o hospital vai ter un 50% máis de superficie da que tiña inicialmente cando foi construído. Imos ampliar un 50% o espacio de urxencias e do PAC, do punto de atención continuada. Vanse renovar as instalacións do hospital de día, de medicina preventiva, de paliativos ou de hospitalización a domicilio e haberá tamén melloras nos quirófanos ou nas áreas de rehabilitación. Por último, a Xunta informou a resolución do programa Nexos, que destinará máis de 22,6 millóns de euros a apoiar 37 proxectos de I+D+I, nos que participan 138 empresas galegas. A iniciativa busca reforzar a cooperación entre PEMIs e centros de coñecemento en ámbitos como a economía circular, a fabricación avanzada ou a saúde.